prohíbese, por orden de alcaldía, que medren porque sí as rosas do xardín municipal. Dende agora, as pombas teñen que pedir licencia para voar. Prohíbese a lúa andar ceiba de noite polo ceo. A lúa é unha tola que anda espida dando mal exemplo aos nenas castas e aos fillos de familia. Pagarán trabucos os poetas. Prohíbese soñar de 10 a 11. Prohíbese tamén derramar vaguas. Pódese chorar tan só cando hai sequía para que non fiquen baleiros os pantanos. Un só se pode emocionar os xoves e domingos cando toca a banda do concello no quiosco. Están fora da lei as estrelas, a primavera, as flores e os paxaros. Dase este bando en tal e cal para que se cumpra de orde do alcalde, asinado, carimbarado e rubricado.